E sin máis, vos deixo con Xosé Lois e agradezo a vosa presenza hoxe aquí. Moi ben. Hola. Bueno, comenzo. Eu, antes de nada, quería darvos as gracias por estar aquí a esta hora, a escoitarnos e a compartir con nos coñecemento. Como lle comentaba a Paco, que acaba de falar, eu non vou ter a enerxía que ten il, porque isto é tremendo, pero si vou recoller unha cousa que me ha interesado, interesoume moitísimo, que é o aspecto colaborativo do que el propuxo e que recolle o tono fotográfico. É dicir, o tono fotográfico realmente acaba de falar ahora mismo Manuel, me acaba de presentar, e il é un dos que realiza o tono fotográfico, xunto con Víctor, que é o director da sección oficial, de decir que nos montamos algo sin seguir o paradigma nin a teoría das accións colaborativas, porque recollemos a acción dun dinamizador sociocultural que traballaba na Casa da Xuventude, que foi quen creou isto, sumando activistas e sumando fotógrafos. Ben, o tono fotográfico cumple 35 anos, é o festival máis antigo do mundo despois de Arles. É un festival que, por exemplo, ano pasado, para que vos fagades unha idea das cifras, organizou 92 exposicións en 25 cidades, das que 4 foron en Portugal. Colaboraron con il 80 entre entidades e institucións, tuvo en torno a 70 espazos expositivos, 300 e pico fotógrafas e fotógrafos, e realizamos 14 talleres. A miña intención o vir aquí, dende logo, a un evento no que se está falando en xeral da cultura, non é tanto ser só o portavoz do tono fotográfico, sino ver como se incardina o fotográfico, a fotografía ou incluso o pensamento que a min, todo o que eu indaguei para poderme facer cargo do festival e todo o que tuve que aprender e teorizar sobre a cultura e sobre os fluxos de cultura, podervolo propor brevemente, amparado por ese título que puxeron a nosa charla, sobre a sociedade do coñecemento, etc. Ben, eu, antes de nada, vou facer dúas declaracións para deixar claro como me posiciono eu neste mundo, e vos falo desde o mundo que se autodenomina desenvolvido, falo para persoas que habitan nese mundo que se denomina desenvolvido, e que, ao mesmo tempo, estamos colonizando o resto da poboación mundial. E a estamos colonizando de tal forma que ela non ten acceso a definir o que é a globalización. Entón, para ser claros, estamos aquí un pequeno grupo do gran grupo de privilexiados que está impondo o seu ritmo, como ben decía Paco tamén, que me encantou a charla, un ritmo totalmente irracional e que desaproveita cousas como a colaboración, como a reciclaxe, como a produción de proximidade, e que se apropia de algo tan importante como son as autopistas digitais, os medios digitais de comunicación, para producir esa outra economía que é colaborativa e que seguramente que por aí si pode haber ese camiño que abre a UNESCO ás sociedades do coñecemento. Non a sociedade da información que é na que creo eu que ahora mesmo estamos, non? Entón, a fotografía en todo isto que ven a pintar, eu creo que está no epicentro desa sociedade da información e posiblemente tamén este moi no centro do que pode ser o tránsito a esa nova sociedade do coñecemento que algún día ten que vir. Vou definir 4 ou 5 cousas. A charla vai ser un millor excesivamente seca e está construída por bloques teóricos que espero que se me paso, me paráis, entón pasamos a falar que me encanta. Ou ao final, despois de que falen os seguintes deste bloque. Eu entendo que o saber realmente consiste en acumular datos, bloques informativos de sucesos, fundamentalmente, ou de feitos que acaecen, e procedementos. Entendo, sin embargo, que o coñecemento, para o coñecemento se necesita un tránsito intelectual, se necesitan xuntar bloques de saber para construir precisamente ese coñecemento. É dicir, realmente para construir procesos, que é unha cousa máis complexa que o procedimento.
Despois de todo isto, podemos falar ao final o que vos choque, o que pensedes que hai que matizar, non? A creatividade, que sería unha forma de xenerar coñecemento, eu creo que nace da capacidade da especie humana de mentir, basicamente. É dicir, creo que na mentira radica, na capacidade de mentir, radica a diferencia entre a especie humana e animal, e, xunto a ela, outra capacidade que sí é animal, que é a denegación, tanto do entorno como do que se nos di, pero ambas, para que o proceso sexa creatividade, teñen que desembocar en unha fabulación que suplante o que encha o hueco da mentira ou da negación. Non? Xa digo, son extractos sobre os que eu vou construindo moitas veces o que é incluso a teoría do propio outono fotográfico xunto con Víctor. Non? E a cultura en que consistiría? A cultura sería un tránsito, meramente. Sería o tránsito ao social. É dicir, non existe cultura se non é social. Unha persoa non ten cultura, pode tener saber, pode tener sabiduría, pode incluso propiciar coñecementos, pero a cultura existe na medida en que eu poda comunicar aos demais o que sei. E, polo tanto, na medida en que haxe un grupo que participa desa sabiduría e desos coñecementos, é cando se xenera cultura. De feito, despois nas definiciones convencionais de dicionarios sobre cultura, sempre se recollen grupos conxuntos de coñecemento, ritos, religión, etc. No? Pero é moi importante porque, senón, moitas veces asistimos ao típico, no? Pues os nazis es que eran moi cultos, non, perdón, non socializaban nada. Era xente da élite con sensibilidade propia e que, vamos, o sea, cultura comunicaron moi pouca, non? Ben, nese esquema que comentaba antes de mentir ou negar o existente e a súa inmutabilidade, ambas cousas, máis a fabulación e dando unha volta de porca facer que esa nova fabulación que xeneramos sexa unha nova realidade, se instala a fotografía como un guante na man. É dicir, é o estado idóneo da fotografía. Ese estado autoconsciente de noso poder fabulador, porque, claro, a fotografía pretende reproducir a realidade, pero rapidamente se dá conta que non. Que mesmo aunque a reproduzca non o é, os primeiros catálogos fotográficos son, por exemplo, mostras industriais ou incluso fotografía forense, pero a selección do encuadre, a selección do enfoque, hai unha serie de seleccións que fan que o que ti estás producindo é un obxecto. O que contén o obxecto xa foi, xa pasou. O sea, nin tan siquiera é testigo da realidade presente. Por lo tanto, a fotografía é fabulación. E o tono fotográfico, o festival, se instala nesta fabulación de unha forma, digamos, natural. Nos pomos en marcha un artefacto no que 300, 400, hubo algún ano de 500 fotógrafas e fotógrafos, nos narran as súas fabulacións que suplantan a realidade, pero hai un factor que é moi importante. Na realidade fabulada, querámolo ou non, se introducen elementos que foron negados e se introducen elementos da propia mentira. É dicir, que para realizar unha moi buena fabulación tes que coñecer moi ben a realidade. De aí a potencia da fotografía. A fotografía nos está suplantando o mundo sensorial, eu chamolle realidade, seguramente que mal chamado, habría que buscar outra palabra, pero bueno, que perciben os nosos sentidos naturais. Non? A fotografía, unha vez que se nos presenta, si é boa, lóxicamente, é que sabe suplantar moi ben esa realidade. A veces, unha forma de suplantar a realidade é potenciarla. Temos o exemplo dos bons fotoperiodistas, que son aqueles que saben centrar o foco nesa singularidade que nos revuelve do asiento, que nos saca. Non? Bueno, esa é unha realidade tamén inventada. Hai unha fragmentación da narración. Nunca escuitaremos o llanto dos nenos mortos, nunca oleremos a carne podrida nas guerras. É dicir, eso a fotografía non nos lo conta. Por lo tanto, non é a verdade. É unha verdade, unha fabulación que a veces sí nos fai saltar do asiento. Bueno, eu creo que este é o poder da fotografía. E a fotografía se instala moi ben, o sea, pode instalarse en dous terreos.
un terreo o das autopistas digitais que falábamos, a comunicación a velocidade fotónica, ainda que non chega, porque de momento a electricidade, salvo no cable óptico, non vai a esa velocidade, pero casi. Entón, aí se instala moi ben e invade todo o que as novas redes sociais, os novos canales de comunicación dos que nos dotamos, dos que despois falaremos. Pero tamén se adapta a lugares onde menos acelerados, a lugares máis onde se producen reflexiones máis calmosas, posiblemente máis próximas ao que podemos chamar coñecemento. Eu entendo, inda que estou arriscando moito, pero, bueno, para eso estamos aquí, ademais, para falar, entendo que nesas outras redes ou en esas outras vías de comunicación digital estamos producindo fotografía ruido e estamos producindo Big Data, que despois falaremos del. Que non teño unha postura nin moral nin crítica contra, pero creo que son ámbitos diferentes. Entón, entendo que en base a esta forma distinta de manifestarse, que xa non é só un problema de redes e non redes, sino que antes xa pasaba según o ámbito onde colocabas o teu produto foto, entendo que o autor, a autora, o fabulador e a fabuladora deben ter posibilidade de manifestarse coas dúas actitudes. A actitude do que mostra coñecemento, do que mostra os seus achádegos intelectuais, as súas pescudas, e tamén pode moverse como o que ofrece unha mercaduría. É dicir, que debe ter posibilidade desas dúas opcións. E aí entra moi de cheo o dos dereitos de autor, que creo que en ambos casos son fundamentais, hai que preservarlos, pero entendo que os autores e as autoras deben poder elexir cando exercen como vendedores, cando exercen cando poñen en circulación mercadurías, a cando poñen en circulación coñecemento, é dicir, reflexiones íntimas. Non son contradictorias, non son excluintes, pero creo que hai unha parte de pérdida en todo isto que estivemos falando e que levamos falado, e é que a esencia da sociedade da información e da comunicación que non perdimos o concepto do valor de uso e de cambio polo valor da mercancía. É dicir, o santo mercado é ao que lle atribuímos todo. Isto se acentuou moito cando na Comisión Europea a cultura, directamente as industrias culturais pasaron a depender da Comisión de Comercio. Perdín a pista, non sei agora mesmo se siguen a mesma Comisión Europea ou non, pero claro, aí se cercena algo como que, vamos a ver, Einstein xenerou unha teoría digamos, anterior á matemática, porque ideou un experimento mental. Eso, si levamos a rajatabla o término de autoría, cada vez que se utilice a teoría da relatividade, habría que pagarlle a la familia Einstein unha cuota. Entón, temos que ter a libertad e a posibilidade de canalizar. Para mí non hai diferencia, ademais, entre a teoría da relatividade e unha boa fotografía. Diferencia esencial, non estou a nivel material, sino esencial. Bueno, chegado a este punto, entón, en que sociedade nos estamos movendo? Que entronca, isto é unha pirueta que tuve que facer para recoller un pouco o reto que nos propuña a organización, ao que estamos moi agradecidos porque pensaron no outono fotográfico, e é como nos incardinamos nós, como fotógrafos, como produtores culturais, como dinamizadores, como impulsores de un festival de fotografía nesta sociedade na que estamos. A fotografía, claro, ten moitas bazas a favor e se move como un pez na auga en todo este tipo de estructuras económico-políticos sociais ou éticas, porque tecnológicamente, desde os seus inicios, a fotografía é a representación do dibuixo dos fotones. Por lo tanto, dende a cuántica ata hoxe, a fotografía corre parella a ciencia e corre parella a sabiduría humana. É dicir, é posiblemente, non teño a capacidade nin teórica, nin seguramente a formación académica para formularlo, pero eu casi me atrevería a decir da escrita e a linguaxe universal. É dicir, que hoxe en día nos vemos un selfie
de un filipino ou unha filipina ou de un sudafricano e unha sudafricana e o procedimento mental é o mesmo. Amigo, amiga, familiar, familiar, estuve aquí e agora, mirádeme. E detrás está o monumento, pero ele é o testigo da súa historia, ele é o que non lo narra. No? Por lo tanto, a fotografía é un artefacto potentísimo. No? Se antes falaba da fabulación e da necesidade que ten de saber analizar ben a realidade para suplantarla, desde logo, en temas como este da autonarración ou da profusión de fotografías que hai no mercado, demostra que é o medio por excelencia de expresión, é dicir, que sea un medio popular, é académico, é artístico, científico e é popular, é dicir, é unha forma de comunicación. Ben, por lo tanto, a fotografía na sociedade da información, comunicación, que é onde penso eu que estamos, está perfectamente justificada e, entre outras cousas, cohabita perfectamente con ela, porque esta sociedade, unha das notas fundamentais para o seu crecemento exponencial é a captura digital. É dicir, non se entendería a sociedade de información, non se entendería a sociedade da comunicación ás escalas as que estamos vivindo hoxe, se non fora a captura digital. Captura digital por sensores fotográficos, captura digital mediante smartphones, captura digital mediante escáneres, é dicir, o que é a captura de datos tamén popularizada, aberta a todo o mundo, é unha das cousas que favorecen enormemente a esta sociedade da información e da comunicación. É dicir, estamos falando un pouco do que é a revolución tecnolóxica no fondo, e con elo, paralelamente, a miniaturización das unidades de proceso, dos microchips, coa reducción de tamaño, a reducción de consumo e o aumento exponencial de productividade e de produción de información. Ben, isto que orixinou? O primeiro que orixina é o que todos sabemos, unha masiva información que está tratándose ahora mismo como dato estadístico, que dá orixen a todo o mundo dos Big Data, e que, en certa medida, é recursiva. É dicir, que se utiliza para decretar modas. E non estou falando agora de modas de vestir, sino de modas no sentido estadístico, é dicir, repetición de patrones. É recursiva por qué? Porque no mundo mercantilista no que vivimos, os mercados van a acentuar as repeticións de patrones, con lo cual se está impedindo unha parte da tan laureada a veces o tan laureado poder creativo que ten a competencia. É dicir, hoxe en día, os fabricantes o que miran é o que se vende. Salvo raras excepcións, como Steve Jobs ou algún que outro industrial con moita creatividade, en general, o que están analizando é como vestimos, onde vestimos, en que tal, para reproducir novos modelos que acentúen eso, non? Por lo tanto, hai unha recursividade aí que despois veremos en outros cambios, en outros ámbitos, que é peligrosa. Ben, ademais da masiva información, lóxicamente, vai parella e se retroalimentan a profusión de canales de difusión de información. Redes sociais, o correo, a mensaxería e a difusión masiva de elementos visuais. É dicir, que hoxe en día a visualidade é o elemento importante da nosa cultura occidental. Por visualidade entendo a fotografía, desde logo, despois daré algún dato, pero tamén entendo o texto. O sea, o texto non deixa de ser, hoxe en día, maioritariamente adquirido a través da vista. Non? Que deriva deste tipo de sociedade que simplifiquei moito para poder rematar a charla? Bueno, que a información sobre o futuro está decretada. O futuro só existe na autovía tecnolóxica. A autovía tecnolóxica é máis ou menos previsible a medio plazo, e como a autovía, o sea, como a tecnoloxía, a alta tecnoloxía, é a que desbroza o futuro, xa máis ou menos coñecemos como pode ser ese futuro e, lóxicamente, esa verdade que se instaura como en contra de calquera outra hipótese, o que fai dar unhas certidumes que van en contra da, penso eu, todo isto son opinións, claro, penso eu que van en contra da evolución da especie humana, non? Despois podemos ver en todo isto.
Que outra cosa produce este tipo de información masiva, tal? O control da narrativa do sistema polos centros de poder. É total, é absoluto. O sea, e encima, coa recursividade, non se necesita facer moito esforzo. Unha vez que entra un paradigma no bombo da información, se autorreferencia os más media, os políticos, os economistas, os tertulianos, os tal, a señora da compra, o señor da compra, se jorobou. Non hai evolución, así estamos. Ben, por ahora. Terceiro, para o desenrolo masivo da industria audiovisual, que este sería xa que se beneficia da aceleración do proceso tecnológico enormemente, fotografía digital, videoxogos, realidade aumentada, realidade virtual, geoposicionamento, más media, todo isto que está canalizando eses millones, billones, trillones de datos, ¿no? Este propio fenómeno que xa é material, digamos que existen produtos materiais tangibles que se tocan, é recursivo tamén. É dicir, aumenta a fiabilidade da narrativa do futuro, porque está reproducindo en videoxogos, en cine, en tal, máis ou menos o que nos decretamos que pode ocurrir, e, ao mesmo tempo, o control da propia narrativa do sistema, é dicir, todas as xerarquías e estructuras que máis ou menos nos amparan, se promoven como as xerarquías e os sistemas dificilmente evolucionables, ¿no? Por outra parte, asistimos a unha consolidación radical da sociedade panóptica e a sociedade do espectáculo, pois moi fácil, mediante os sistemas de televigilancia, teleoperación, biométrica, que antes salió a relucir aquí, ¿no? A huella, ti nomeabas antes, coña, e isto, ou non sei quen era, a seguridade dos novos sistemas. Bueno, vivimos na paranoia panóptica. Se non estamos vigilados e controlados, nos sentimos peligrados. Diz, bueno, habrá que reflexionar sobre esa pérdida, esa cesión de libertad que estamos facendo, ¿no? E despois, mediante o sistema da autonarración fotográfica que falaba antes, eu falar de fotografía inclúo o vídeo, seguramente que de unha forma egoísta, pero porque o vídeo introduce o tempo, ¿no? E o tempo, igual que o cine, é fundamental. Pero, bueno, basicamente, o que é a narración pretendida da realidade a través do dibuixo dun fotón se produce tanto en vídeo, como en cine, como en fotografía. Bueno, esa consolidación desa sociedade hipervigilada e espectacular, o noso selfie, queremos que este inmediatamente tal, que si tenemos unha noticia queremos que sea trending topic, é dicir, esa posta en espectáculo da nosa privacidade, pois, por exemplo, un dato que o narra moi ben é que sepades que no ano, por exemplo, 2014, se venderon 1.300 millóns de smartphones, 40.000 aparatos reflex, pobriños, xa, e 30.000 cámaras compactas, todo digital. As analóxicas, prácticamente, salvo los frikis de la lomofotografía e algún outro, desapareceron, ¿no? Bueno, por último, estas tecnoloxías, este avance tecnolóxico e este control da narrativa, o que fai é invertir os medios no seu propio desenvolvemento, dando lugar, por exemplo, a un futuro, repito, xa narrado na computación, que son os qubits. Xa sabemos que os vai haber. Sabemos con moitos anos de antelación, porque hasta ahora o que se están producindo son experimentos que non teñen ni capacidade de autoverificación, que é o que se lle exixe a un ordenador para ser considerado como tal. Pero xa sabemos aproximadamente como vai ser un ordenador, un qubit. Xa sabemos o fundamento cuántico, o fundamento teórico de como funciona. O sea que, efectivamente, esa narración, a propia tecnoloxía a construe a moitos anos vistas. Ben, frente a isto, a UNESCO propón o paradigma das sociedades da comunicación, do coñecemento. Entende que non se deu, é mentira, é unha falacia que se dera a revolución tecnolóxica, e retomo o inicio, somos o epicentro do sistema, somos os privilexiados do mundo desenvolvido e impomos ao resto do mundo o noso esquema de funcionamento, pero non os seus beneficios. É mentira, non existen redes. Bueno, non existen. Iba a falar agora de un país de África. Na miña casa, en Pereiro de Aguiar, pois polas noites, cando leo no iPad ás 12 da noite, ou na que cando podo,
pois a veces teño caídas de 10 minutos en línea. Estamos aquí, a 8 km/h. Por lo tanto, xa o binomio rural-urbán crea unha discriminación. Teño clientes, non vos vou dar os nomes, eu teño unha empresa de diseño, entre outras moitas historias, que periódicamente se quedan sin comunicación de Internet, porque están ubicados onde históricamente estiveron, no Ribeiro. Pois fai terceira xeneración, fai 100 anos, fai 70 anos, o avó antecedente non pensaba en que iba a haber Internet, plantaba cousas onde podía. Bueno, hoxe en día a veces se tiran dos pelos. Digo Ribeiro, como podría decir outros moitos sitios. Por lo tanto, non existiu esa revolución tecnolóxica. Existe, igual que o diñeiro, en mans de unos privilexiados, entre os cuales algúns nos atopamos se non salimos da cidade. Todos sabemos que cando vamos conducindo hai sitios nos que nos quedamos sin liña. Bueno, é un desastre. É un pouco bluff todo isto que estamos vivindo. E é importante recoñecelo, porque non é un éxito, é mentira. Non é un éxito. O que se nos vende como éxito todavía non é. Falla acceso a formación en habilidades da población para manexar os medios digitais. Non teñen acceso. A maior parte da poboación, excepto os frikis como eu, que lles encanta a nova tecnoloxía, ou moitos dos que estades aquí, a xente do común non ten acceso verdadeiro ao aprendizaxe da utilización das novas tecnoloxías digitais. E despois hai unha deficiencia democrática a nivel mundial e de marcos legales que a veces proíbe ou reprime o acceso á información digital directamente. Estou pensando en China ou estou pensando en cantidad de países cos que nos codeamos como grandes países. Bueno, entón, a UNESCO, frente a isto, implementa un concepto pluralista, que é o das sociedades do coñecemento, que vai máis aló da sociedade de información. E entón o propón como paradigma. O sea, fixémonos na sociedade de coñecemento. Olvidémonos, perfeccionemos o que temos, avancemos, pero cara ao paradigma da sociedade de coñecemento. Apunta a transformaciones sociais, culturais e económicas que apoyen o desenvolvemento sustentable. Agora Paco nos acaba de dar unha magnífica lección de en que pode consistir isto sin tocarlle moito o sistema, introduciendo racionalidade, introduciendo o respeto ao medio ambiente, introduciendo o respeto ao papel das persoas. Require, di a UNESCO, profundos cambios estruturais como lograr que a información deixe de ser monopólica e baseada exclusivamente nas leis de mercado. E entón retomo a proposta da creación artística. Efectivamente, temos que manter o dereito e a liberdade de elixir cando nos introducimos no mercado con mercadorías a cando simplemente comunicamos coñecemento por placer. O sea, cando me apetece comunicar o meu poema aos meus amigos en internet ou cando me apetece que se alguén o quere escutar, que pague. Esa libertad ten que ser do creador. Aposta pola educación como instrumento que permita analizar a información, cribarla e quedarse cos elementos, é dicir, con espírito crítico, seleccionala, refugala, incorporar os elementos cribados. Por último, para a UNESCO, fixadeos que simplicidade, que eu cando leín, digo, isto ten que estar equivocado. Busquei o documento original, anduven analizando, tal. Dices, claro, que nos dice a UNESCO? Acceso á información para todos, libertade de expresión e diversidade lingüística, respeto da diversidade lingüística. Podemos profundizar despois, se queredes, en cada un diles, porque, claro, sin libertade de expresión non hai liberdade para crear coñecemento. O sea, non nos enganemos, non se trata de expresión solo política, non. Se trata de expresarse como seres humanos. Desde as cuestións de xénero hasta as cuestións de clase social, temos que ter a capacidade de expresar libremente que o que pensamos e con elo construir procedementos que impidan que ocurran cousas como, por exemplo, o azar, collín ahora para vir aquí, fixen un experimento, o iba a traer proxectable, pero xa non me deu tempo. Puxen en internet niños que mueren de hambre. Bueno, aí a primeira páxina, como veredes, son todos entradas de datos de nenos que morren de fame. Quedeime con un neno cada 10 segundos, pero fixen un cálculo sobre o dato de outra web, que daba 5,6 millóns de nenos mortos de fame no mundo. E o cálculo me deu que morre un neno de fame cada 5 segundos. Isto, na sociedade de coñecemento, non pasaría, non podría pasar.
hubiésemos sido capaces de utilizar toda a profusión de datos que temos sobre as condicións de vida dos nenos e crear procedementos de corrección e de redistribución das riquezas para que isto non ocurra, simplemente. O sea, é un problema, eu creo que vai máis alá da política, o sea, perdón, máis acá, está máis acá. É dicir, é un tema de humanidade, de ética, de moral. ¿No? Despois calquei, mujeres muertas por violencia de género. Bueno, en 15 anos, 800 persoas. Máis que os mortos de ETA, non? En eses 15 anos teóricos, se movemos 15 anos. Bueno, isto, lóxicamente, se estuviéramos en unha sociedade de coñecemento, tampouco ocurriría, porque temos datos, temos analistas, temos capacidade de determinar cales son os comportamentos, cales son os perfiles do maltrato, son as situacións sociais que o promoven, e, por lo menos, crear procedementos que o eviten. Por último, o que pasa que, claro, despois do que acabo de decir non procede porque era unha nota de Juan José Millas moi cachonda referida ao mercado e como se genera a riqueza do mercado. Bueno, vou a ler porque é moi breve. Bueno, incluso a podía narrar. É unha cousa tan sencilla como a este home en un hotel foi a dar unha charla e alguén informou de que era coleccionista de Barbies. Entón, o director do hotel acabou a charla e regaron unha Barbie de colección, destas que ven na súa caixa e tal. E el dice, claro, como son moi educado, eu acepteina, leveina. Dice, bueno, eu abría a caixa, pero había algo morboso que me decía que non a debía sacar dali. E entonces empecé a pescudar por la red e averigüei que as Barbies nas caixas adquiren valor. E xa non lle volvín tocar. Está na caixa creando valor. Bueno, unha narración preciosa do que a veces o mercado e o tránsito mercantil. E nada máis, moitas gracias. Estou aberto despois de que o meu compañeiro de bloque exponga o seu tema a calquera cousa que querades falar. Vale?